días, somos o grupo 6º B e imos facer o noso último venres celebrado. Como collimos tanto agarimo os faros do ano pasado, imos falar sobre 13 curiosidades de 13 faros. Agora, os deixo coa miña compañera Lucía. Faro da Llamet, Oussan, en Francia. O faro coa foto con máis expectativas. A illa de Oussan é moi conocida polo mal tempo. Fai mal tempo case todo o ano. En 1896 houve un naufraxio do barco de vapor, que morreron case 250 persoas. En 1904 fabricouse este faro, o faro da Llamet, para evitar accidentes. Esta foto é moi coñecida. A sacou o fotógrafo Jackie Chan. O día do gran temporal, Teodoro Melbourne, o fareiro, chamara a garda costeira para que o sacaran dali. Ao oír o motor do helicóptero, baixou as escaleras correndo, abriu a porta. Non era o da garda costeira, era Jackie Chan e o seu equipo de fotógrafos. Por puro intre, meteuse para dentro. Eso é o que salvou a súa vida. O gran temporal había roto as ventanas do primeiro e había inundado o sótano. Faro de Hemskaer, Noruega. Hemskaer é un faro solitario e considerado un dos máis vellos de Noruega e representativos. A cidade próxima de Notre Dame, uns 3 grados debaixo do círculo polar ártico, e foi construído no ano 1880. Hoxe en día o funcionamento é automático, pero antigamente o servían os fareiros onde vivían aí. O fareiro vivía coa súa muller e os 5 fillos que estudaron nese mesmo faro. Pero en inverno, xa que iban de visita, non podían sair, entonces estudaron aí. Ana Coea gañou en 2011 a Nalla Literatura Juvenil, donde fixo na novela A noite máis escura. Inspirouse no faro Hemskaer de Noruega. Ao fareiro pasaban moitas cosas raras e aventuras no faro. Agora eu vou falar do faro de Armen, cerca da illa de Sen, no mar de Irosen, Francia. O faro de Armen leva o nome da roca sobre a que se erguiu, polas dificultades para a súa construcción, o perigo para os obreiros, e logo, tamén todo o que tiñan que soportar os fareiros e coidalo, foi apodado o Inferno dos Infernos, e convertiuse nun faro legendario. Empezou a construirse no ano 1867, e tardaron 14 anos en terminalo. 2 deles en facer 55 buratos para a base, que era de mampostería. Logo tamén houve un fareiro que se quedou atrapado ali 101 días sen recursos por culpa dunha forte tormenta. Porque todo dependía do tempo que fixera ali. Se estaba malo, pois lóxicamente non podían ir a por ele. Pero logo o faro foi automatizado a partir de 1990, ano no que Daniel Trinton e Michel Leroux terminaron o seu servizo como fareiros. Faro de Porcalá, na illa Calvada do mar Báltico, Golfo de Finlandia. Un faro moi ben construído. O faro de Porcalá foi construído en 1920 para reemplazar o de Ronska. Non foi fácil polas treboadas que o facían inaccesible. Os obreiros quedaron illados e sen recursos en moitas ocasións. O faro construíuse en 4 plantas e un sótano reforzado con paredes inclinadas para resistir ás ondas. No faro vivían ata 3 familias, con todas as comodidades, sauna incluída. Despois da guerra, ata 1956, o faro foi arrendado polos soviéticos, que al retirarse o dixeron inhabitable. O faro automatizouse e desde entón permanece con vistas a algunhas focas que veñen a descansar sobre as rochas de Calvada. Le Paget du Bord du Monde, el faro del fin del mundo, o faro xemelgo. El faro del fin del mundo está situado en fronte da ponte de Minimes, La Roche, Francia. A súa curiosidade é que é unha réplica idéntica do faro de San Juan de Salvamento, erixido en 1884. A outra curiosidade que ten é que inspirou a Julio Verne na súa novela O faro do fin do mundo. Este faro foi abandoado e finalmente destruído en 1902, pero a Asociación do Faro do Fin do Mundo logrou construir 2 réplicas, unha na súa posición orixinal e outra en La Roche, Francia. Eu vos vou falar sobre o faro Chicago Harbour Lighthouse, o faro andante. En 1893 se celebra a exposición colombina en Chicago.
Fíxose moitas melloras no porto preparándose para unha masiva afluencia de viaxeiros. Entre outras cousas se fixo o faro do porto de Chicago dotando cunha impresionante lente Fresnel de tercer orden, con paneis brancos e vermellos. Foi galardonado co primer premio na Feira de París. En 1919 trasladas a súa actual emplazamento ao final da escollera do porto exterior. Chicago Harbour Lighthouse foi automatizado en 1979 e foi inscrito no Rexistro Nacional de Lugares Históricos en 1984. En 2003 é designado lugar de referencia da cidade de Chicago. Hoxe en día segue en funcionamento coa súa luz vermella parpadeante axudando a navegación das embarcacións marítimas, pero non está aberto ao público. Agora vou a falar dun faro que está en Thomas Point, que se llama Chesapeake Bay, en Maryland. O curioso deste faro é que cambiou de base. Primeiro estaba sobre unha rocha, e as mareas, ao golpear contra a rocha e os ventos tamén, o que fixeron foi destruíla. Entón, o faro tamén se destruiu porque caeu, non? Entón, volveron a construílo, pero esta vez de base tiñan os ferros. E, bueno, tamén outra curiosidade que ten é que parece un chalé no medio do mar. Faro da illa de Morris, Carolina del Sur, Estados Unidos. Desde a costa, véselle solitario e rodeado de auga, como se fose un espexismo. As correntes oceánicas gastáronlle unha moi mala broma. Foron erosionando a súa isla hasta que dela solo quedou o faro. Foi construído en 1876. A razón pola que as correntes oceánicas erosionaran a súa isla foi porque construímos escolleras. O que fai as escolleras son mover as areas do fondo, cambiando así as correntes oceánicas. A razón polo que o faro sigue en pé é polo seu valor histórico e porque se algún día nós pasamos por ali, poder velo, senón é que algún endiablado furacán o leva con el. O faro Rubenuden, en Dinamarca. O faro foi inaugurado no ano 1900 ao pé dun acantilado e así pudo operar duns 68 anos. A curiosidade deste faro é que antes estaba a la vista e hoxe só pode ver a mitad, coas súas vivendas enterradas. Este faro é do Tebenic, Punta de Raz, costa Bretaña francesa. Os fareiros vivían con as súas mulleres vixiando o faro que se inaugurou no ano 1869, que o describían como un inferno. O faro medía 14 metros de altitude. Faro Medé, Nova Caledonia. O faro que viaxou dende París ata Nova Caledonia. Este faro viaxou dende París ata Nova Caledonia desmontado nas menores pedras posibles, xa que pesaba case 400.000 kilos. É un dos faros máis altos do mundo. Mide 56 metros. Este é o faro da illa de Strombolicho, en Italia. O faro nunha chimenea dun volcán. Este faro se encontra nunha chimenea dun volcán. Nese volcán din as lendas que residía o deus Eolo. Para chegar ata arriba danse uns 200 pasos. Un faro abandonado. O faro de Whiteford na costa de Grove, sur de Gales, antes daba entrada a un porto, pero cando o porto pechou, abandonouse. O curioso deste faro é que fai 100 anos que non se utiliza, pero segue en pé sen mantemento. E ata aquí o noso derradeiro vendres de Viva Voz.